Entre dúas terras. Moi boas a todas e a todos. Entre dúas terras podcast especial navideño. Moi potente. Corte. Moi potente. Hoxe temos invitados de Lujo no. no, é que iba a decir invitados de luxo, pero sí, invitados de luxo. Mais aínda, Swarovskis de temos a Pablo Rodríguez Joker. Hello. Temos a É o do coche rojo. É o do coche. merda. É o do coche rojo. Corte, volvemos a empezar. O do For Focus. Ricardo Figueiro Spice. Hola. O meu compañeiro Mackenzie Rodríguez. Hola, que tal? O tigre de Bengala, o halcón milenario, o arroz que nunca se pasa, Increíble. O secarrat. o churrasco perfecto, o non sei, o gorila, O Nacendos podcast. o mulacendos podcast, Sí, tío. o teide, ¿no? pico máis alto O do- teide, é o puto teide, bueno. E pois xa tamén coñecidos por que Sí, eu xa teño estado por aquí. Sí. Piruco. Gracias, Joker, gracias. Gracias por o meu aplauso, de puta madre. Pero eu arranquei, non é que pasa. Temos mención especial para Juan o Pichón. Si queres podes vir aí a... Fai o que me aí, saludos. Juan, Juan, técnico de son, técnico de imaxe, técnico de De todo. luces. Anfitrión. Juan, creo que gracias a él Vaya, hostia, estamos tendo bastante máis calidad de producción que... Sí. Sí, o podcast Que sigue sendo unha normalmente. merda, pero Tampouco que era ven difícil sendo tamén, o dicir. audiovisual mellorou. Non era difícil subir nivel, A ver, entón, seamos sinceros. hai varios temas a tratar hoxe, pero tampouco hai unha estrutura moi clara. Bueno, é o habitual. Bueno, sí, ahora as cousas como son. Pero Mackenzie, ti tes todo máis claro. Cales eran os temas que íbamos a tratar hoxe? Sí, bueno, primeiramente, o sea, os que vistedes o podcast especial da última temporada xa sabedes quen é Piruco, pero igual non sabedes quen son eles. Realmente este sitio estaba reservado para Michael Jackson, que faleceu tristemente. Non sabíamos, e Prince. Entonces viñeron eles. Esa broma temos que comentar. Esas bromas temos que comentar antes de facer. Que mal. No. Esto no. Corten. Nada, que xa nos estamos rindo moito. Vamos a ter que cortar de Non verdade. me poñen Nada, nerviosos, pois, vos tranquilos. nada, eles son nosos compañeiros, amigos que compartiron grupo con nós. Bueno, pois que forman parte tamén desta comunidade que temos, que ao final é pequena, pero matona. Nada máis, pois eso. Só quería aclarar. Vaya presentación. A mí fíxeme chorar, Mira. Oye, A verdade que vos traían sois os preparado. invitados, vos non podedes criticar o host aquí, Non podedes aquí en criticar. calidad de opinólogo, así Sí, que é verdade. opino o que me dá. Ele é o hater, é o que nos suele poñer os comentarios máis agresivos, entonces por eso temos aquí, para que nos dé caña en directo. Bueno, Despois eu borrarei no despois. Eu como nunca vin o podcast, para min isto non é tratar de me dar. O sea, non Eso sei que vais. é mentira. Ti eres un dos únicos que ve o podcast. Da igual. Bueno, Cartéis de festis. Primer Carreras tema. Festi. Bueno, sí. Sí. Eu non trouxe ningún, Sí. pero bueno, ¿Cómo nada. que no? No, a ver. Ahora solo hai 3 festivales. Queríamos analizar. Oye, esto non é Perdón. serio, chaval. No. Esto non é serio. Prometemos Por lo que menos ainda non se- empezamos a deber, o por lo sea, menos temos que se nos que vamos tapar a marca para que non se vexa que non nos Eu non o prometo. Bueno, Pero de momento non hai moitos festivales que teñan cartel, pero sí que temos 3 dos máis importantes, así que trouxen aquí para os meus colegas para analizalos. Primeiro vamos a empezar por un festival que, vamos, que Hostia, que sorpresa. o fan Non esperaba que o isto. fan os mismos que fan o resto, pero que é un pouco raro, o que ven sendo The Way Sound. moi conocido en Galicia, que é o Son do Camiño, que vos poñerei o cartel por aquí por algún sitio. Son do Camiño.
Pero que realmente É unha ensalada. é unha ensalada, exactamente. É unha ensalada. Pá, ti vai mima. Bueno, pero para a xente, a ver, porque imaginemos que un dos múltiples Que nos ven personas desde Colombia que nos ven, ou- claro, por suposto. Non me veían desde onde era. Italia, Italia. desde Italia, sí, o sea, perca, miseria. Que estén fora de contexto. Claro. Esa ironía non están pillando. No, claro. O sea, entonces que está pasando co Son do Camiño? Pois o Son do Camiño empezou, hostia, como se fora eu aquí. Empezou sendo un festival de puta madre con unhas bandas moi guais, para min. E agora é unha puta ensalada porque o que queren é traer canta máis xente mellor. Creo que lles importa unha merda o que é o estilo musical. Vale, vamos a ler as bandas que hai e entonces si opinamos e vamos a ver. A ensalada ou Macedonia esta trae de cabezas de cartel Kings of Leon, Duki, Bryan Adams. Estopa. Cállate la puta boca. Estopa, Amaral, hostia, ¿cómo se pronuncia? Badial. Badial. Que Está bastante flow. É española. Esto é como- Esa persona é española. Preferiron saber eso. Pero ten bastante flow. Steve Aoki, Mikel Ital, Franz Ferdinand, Xa, KCO, Dani Fernández. sí. Y después, bueno, y está Juan Magán, De Rapant. De Rapant, Ellos falaste conocidos de deste Rapant. Dólar Simon Merino Galicia Army, bueno, más. bueno, Hay más, más gente. Bueno, más. vale. Entonces, opinión. Ti, empeza ti, porque ti Eu. xa estabas quente antes. Sí, Entonces, hostia, que a min isto revéntame bastante. A miña opinión é que hai a ti non che gusta. 4 bandas que me molan, pero tócame bastante a moral ter que pagar semejante entrada para ver 4 bandas. Que moita peña dime, joder, pero se pagas esa pasta por ver un grupo, xa, pero é que a xente que paga por ver todo, ve todo. Eu vou a pagar, non sei canto é que non mirei, nin canto valen as entradas. Bueno, Pero non- cento e moitos euros. No, sendo moitos no, porque creo que salían os primeiros abonos a 69 máis gastos ou algo así, o sea, creo Sí, que claro, salen pero quen alrededor de colle un 100 abono euros. de 69? Xa, no, por supuesto, como no raso, pero... Pero este non foi o primer ano que non se agotaron as entradas, que normalmente se agotan así moi rápido. Sí, pero bueno, creo que agora estaban a 119 ou algo así, máis gastos, que bueno, o resto xa parte de 170 máis gastos ou así. Eu entendo que hai digo público, porque, pa todo. porque aí ao mellor hai máis carto que no resto, e por eso me extraña o valor da De entrada. pasta, en cachés. Non creo. Home, non creo, 3 millóns de euros. Non creo, Xa, pero eso será real. A ver, Home, pero... eu entendo que sí, joder. O que? Por supuesto de Xa cachés. dixeron 3 millóns? Non costa 3 Eu millóns. non sei, vire que se sacaban 3 millóns. Non sei, pero valen moita... Hai que ver os cachés da hostia. Bueno, Eu o que eu dixo é sei. que a mí mólame 4 bandas, fastídiame porque é un sitio cerca, é un festival que tal. Xa non é que me fastidie eso, porque as bandas que me molan vinas, pero fastídiame que para ir a ver, por exemplo, pois a Franz Ferdinand ou ir ver a, non sei, a Duki. No, para ir ver algunha banda que me mole, teña que comerme toda a movida. Que coño Duki é son un trapero argentino. Que tamén mola, joder, é un tío que me, bueno, eu Sí, vou e a ver. pasaría ben, pero no, sabes, non procede. Unha pregunta, desta mesa cantos foron os Son do Camiño algunha vez na súa vida? Eu. O sea, solo ti. Sí. Eu fui ao Monte do Gozo moitas Buah, veces. vaya opinión temos. No, eu fui varias veces e é un cristo, tío, porque non é solo eso, é a entrada e despois a pasta que fundes ali. Ao final, estou indo a Santiago a ver 4 bandas e fundes 300 pavos pero con rirte ali un pouco, sabes? Non sei, é un pouco Pero digo eu, por poñerme así de parte como dos... do Son do Camiño. Sí. Unha cousa, o tema personal de que che poida molar, pero isto é coherente. No, claro que non é coherente, pero ti vistes o que pon aquí debaixo. No. A Xunta de Galicia. Claro, é que se partimos desa base xa non pode ser coherente, sabes? Claro, tío. É que esa é a movida. Aquí hai moita pasta, o sea, non. Pero eso para que emplees o teu conocimiento musical, para que non te limites solo a un estilo. Sí, a ver. Aí, pois... O sea, que é unha labor pedagógica. O que no- Sí, total, claro, cada xente. O que nós vemos como unha adversidade, o mellor tal. O que eu non me podo... Eu o primeiro que penso ao ver ese cartel é
Porque eu vin a Bryan Adams fai un mes. Pioneros Eu penso, Bryan Adams é un artista internacional que moita xente non o conocerá, pero bueno, Home, se che digo eu que o 80% da xente que ven aquí, exacto. non. Entón, metes a Bryan Adams, que sabe Dios canto cobra, porque cobrará moito, nun festival así, que realmente eu creo que da xente que vai ir ver ese festival, a Bryan Adams non vai ir ver nadie. Pero aproveitarán para ir á barra. E digo, xa, pero non entendo é que non entendo que contrátame ti que eu vou ao bar tomar algo. Pero espera, non entendo por que dis que a Bryan Adams non o irán ver nadie. Eu creo que o que vai ver a Bryan Adams vai non ver el solo, porque aquí Claro, van camiño para outro público. media de edade ese festi 25 anos. Aí sí. Por que non buscamos o cartel? Si temos logística para buscar o... Temos logística aquí detrás Dijo, deste Como anuncio. cartel. O cartel do primeiro. Do primeiro, sí. Para comparar a diferencia. Porque eu fun ao primeiro, ao segundo e ao terceiro. Xa temos aquí un hater dos festivales. E deixei de ir. No, que a mí mólame os festivales, tío, moito. De feito, Eu que vai, no Tinder puxen intereses festivales. Que o teu Twitter é... Entón a primeira edición aquí é a primeira edición de 2018. Sí. Hostia, pues non é un festival moi bello. No, claro que no, o que pasa é que aquí hai É que pasta. ves, Vale, mira, primeira edición de Killers, Jamiroquai, Lenny Kravitz, Martin Garrix, no sé quién. Martin Garrix Los DJ. frequencies. Sí, Don Diablo, o Brutales. Zetangana. Bueno, xa vemos que mezclaba bastante tamén. Sí, pero bueno, ainda iba nun... Siguiente, nun rollo- David Guetta, Rosalía, Black Eyed Peas, Antwoord, coño? Diane Wood. Ese puxo Puxaste de Bastil, Vetusta Morlo, recomendar a yo. Spice. Sí, é verdad, non te acordas que recomendou Spice no podcast Cando especial? grabamos aquí tamén. Diane Wood. Que vimos Sí, un... ¿no? Spice. Perdón. Non se acorda, porque xa no podcast anterior lle dixen tamén, sí, eso falamos o último. Ese capítulo non sei por Porque que. eso debémoslo de falar da mitad para Supoño que non terá que ser as cervezas. Pero, a ver, eu non me acordo de moitas No, cousas. claro, a ver, é moi Xa. concreto. Eu acórdome porque os conoso. Sí, Bueno, Liam Gallagher. Xa, Vale, Bueno, vale, pero sí. foi como degenerando un Manchester pouco United. cara o rollo trap comercial, eso, pois Duki. Hombre, pero a Por qué? segunda Porque a edición, chavalada a mola, segunda edición con Rosalía, Black Eyed Peas non é trap, pero Claro, no. E aquí están xe salindo os cabezas de cartel, pero despois xa, había xa. a hostia de grupazos. Vale, bueno, digo polo tempo, vamos a ir avanzando porque non podemos tampouco Bueno, falar son do sobre camiño, pues, Vale, non lo ensalada. fumamos. Ensalada. Vale, siguiente cartel. Vamos poñer o... Contou a túa opinión sobre... Sí, encantou o festival. Bueno, ahora van falar eles máis porque isto xa lles atañe máis que é Resurrection o Resurrection Non Fest. me sona ningún grupo. Que creo que hai para os fans do Resu, creo que en xeral hai certo malestar, porque sí que non... Para nada, estou contentísimo con este cartel. Sí, verdad? Sí, Si me encanta. puderes devolver a entrada, por canto venderías? Bueno, nosos invitados de hoxe son fans afarremos do metal e espera, cantas edicións do Resu fostes É verdad. vos? Eu, no, a mí gustame Diane Wood. Fomos a 7, 5, por aí, non me acordo agora. Carallo. Vale, pues entonces tendes Cal é a entonces primeira podes edición opinar, na que fostes, sois te acordas? expertos do Resu. Cando foi Maiden, non me acordo ano. 2016. A ti foras un ano Ah, antes. anterior. Tiñaste tamén, sí. Sí, 2016, 2017. No, 2016 porque foi cando non foi cando morreu Lemmy. Non foi tamén Motorhead O ano e siguiente, Children of creo. Bodom e eso non foi 2016. Eu creo que foi 2016, tío. Claro, pero eso foi a anterior. Inflame. Inflame. A anterior ao de Maiden. Como Ese seremos foi que anterior ao pedimos de un Maiden. boli. Non somos cerveza. Hostia, a ver, espera. Bueno, sí, comentade, eu busco a ver cal foi o ano que foi Maiden. A ver, a mí o que me sorprende de todo é que Korn non cancele no último día, pero polo resto... Tan Xa, anterior. Pullita aí. Bueno, eso para que non entenda a referencia que acabo de facer yo, que era porque Korn fai 2 anos iba a vir Korn. Iba a vir e ao final Korn. Pero bueno, polo resto, a ver, a mí como mola do resto é que sempre vas a ver a grupos novos. O sea, os cabezas de cartel, algún... Pero o que mola do resto é ver grupos novos, o ambiente, todo. Sí, Sí que me toca un pouco os huevos, pero contento. repasamos un pouco o cartel, Carlos, a ver, di aí quen vai. Bueno, que claro, hai moitas bandas, pero así as grandes, Mercury, Judas Priest. No, non mires os días que eso non é Bueno, así. vale. Non é así. Bueno, pues Bueno. van Judas Priest, Korn, Falling in Reverse, Slipknot, Ginger, Till Lindemann, que é o cantante de Rammstein. Rammstein.
Eagles of Death Metal é iso. Eagles of Death... Que, Eagles of Death Metal spoiler, non é espera. Death Metal. Eagles of Death Metal non Son os foi da a banda Bataclan, os da que Bataclan. tocou en París cando houve atentado. Bataclan. Hostia. Son eses. Vale. Hostia, Ángelus Zapata ya están de volta no... Bueno, hombre, a ver, Joder, Que tamén dicir que o 20 tamén é o 20 aniversario. Que? A ver, tamén Heredeiros da Cruz, joder. Tamén é o 20 aniversario non do esta Joder, edición. mira. Os números Esperaba que Carlos non sabía que iba Heredeiros ao resto. No. Ahora entendo referencias no grupo de WhatsApp. Pillaste la hora. No sabía, o sea, No sabía Heredeiros van que o Resurrection. Xa. Sí, tío. Vale. Non é máis que comentar, señoría. Bueno, a ver, eu personalmente... O pasa que Carlos vos- un montón, pero bueno, non lo veo. A ver, Sí, chico, eu tamén. en teoría, é o 20 aniversario, espera moito máis É o do 20 que aniversario. Porque viñan anunciando que iba a ser, espectacular. claro. E conste, Hombre, a faltan ver. máis grupos según eles, pero serán os band contest. Hostia, Os pero cabezas supostamente xa solo están Judas Priest anunciados. con Slipknot Eu creo que irá... Claro, dos anos Fran E a Ferdinand. pregunta que poño é, Falling in Reverse é cabeza. É que claro, para mí no, a min hoxe en día, eu creo que Ginger xa está a un punto máis. É verdad que Till Lindemann... Ginger está moi O ben. Ginger, sí, Ginger non. Ginger é un pouco... Contagianme eles, que se me din Ginger. Coita, pero está moi ben. Ginger, estás te referindo a Ginger? Jengibre. Que falades de Jengibre mal escrito. No, o rollo, sí, claro, por eso. Para min, sí, xa os din, sí, Tatiana está moi ben. Ala. Heteropatriarcado. Hostia, ten unha Machista. voz espectacular. Sona guai. Smiley. Una voz. Mola mo cambio. E depois, Till Lindemann é un tío que ten moito nombre e tal, pero vai pasar como Bruce Dickinson o ano pasado, que non toca A ver que cancións de a ver que Rammstein. dis. Bueno, Pero claro, toca porque, de Eros. porque Bruce Dickinson non tocou canción de Rammstein, que tampouco. A verdade, toca de Eros, é o único que vou Sí, saber. toca unha canción de Héroes, é verdad, Entre dos tierras. Pero eso, entonces non o podemos poñer como cabeza un tío que... É que de feito non debería nin estar aquí, de tan alto. O sea, que lle copiaste de Cantas cancións conocedes de Till Lindemann? Entre dos tierras. Pero ese non é del. É un De quen cover. é? É un cover. De quen? É de Héroes Que Silencio. se grupo non É existe? máis aquela outra que ten un nombre buísimo que está en alemán, non me acordo o nombre. Auf Wiedersehen. E ten unha... Bueno, entonces a conclusión é que en xeral En non xeral, vos gusta o dece- cartel de Reso, estades decepcionados. Decepciona un pouco, pero bueno, Sí. tampouco é para A estar ver, deprimidos. Bueno, Que eso non poñed nos significa- comentarios si sodes seguidores de Reso, si vades, pasaremos ben a todo o rollo, pero- Claro, por eso, ¿Cómo? a ver, nós vamos polo... Por É filloso. o ben que pasamos ali e tal. Despois da minha Como non, experiencia tío? do ano pasado de ir, pillar o COVID e irme de volta, este vai ser moito mellor que o último ano, así que Bueno, último festi que no que hai cartel, bueno, había algún máis, pero bueno, collín así os que tal. Este que non pon aquí, así sí que pon aquí abaixo. É a Candeloria en Lugo, un festival que se deixou de facer fai 4 anos, porque tiveron un problema aí fai 4 ou 5 anos. Un problema de organización bastante grave, tiveron bastantes problemas e desfixeran a organización e o ano pasado volveuse a facer, que de feito fan agora unha edición tamén no inverno que é non sei, un avance da Candeloria. Vale, e agora teñen un cartel que a Candeloria fai moito así de grupos tipo os que hai aí, Boicot, Lendacaris, de aquí da Ría, que é un clásico da Candeloria, así máis música en plan protesta. Vai Sons of Aguirre en Saile, que foi o ano pasado ao resto. E vai abaixo co sistema. Eu estaba lendo abaixo cu sistema. Non sei se foron ao resto, pero vimos cando fóramos ver a Vitaimana, que era Pero que é un que tributo vai? a System of a Down. Cando vou ver a Vitimana. Que é un tributo a sistema. System of a Down. Ah, xa, no, é verdad, sí. Pues mira. Sí, está moi ben, nós los tres vímolos. Wake up. Vamos a ver De o feito, si queres ver algo en plan System of a Down, é mellor que os vexas a eles que a System of a Down. Este era o grupo que Porque tiña System o- of a Down son malísimos. Era o grupo que tiña o cantante Hostia. de orquesta. Hostia, Era la declaración. o que tiña o cantante que pegaba Decidida, pouquísimo. Madre tipo, mía. que Non estaba sabes, pero combinado cantaba con traje. moi ben. Cantaba moi ben, sí. O rollo é, bueno, perdón, System of a Down, dijo o cantante. Ah, vale, vale. Canto odio. Claro, malik. Ah, son malísimos, tío. O cantante é malo? Como que malo? Que? Ahora está, no, ahora fai no fatal. Moi mal, os directos son horribles.
De manera Estes, en personal, cambio, mima, de verdad, clava, non é? Son espectaculares. Pero cantos anos ten o cantante de Abaixo Cu Sistema? Non sei, non lle preguntei. Da Entre igual. 20 e 50, por aí. Bueno, entón, cartel de É un cartel Candeloria. parece un cartel así moi mítico de festival de aquí, non? Sí, Lendacaris muertos, boicot, pero eso. coma, daqui da ría, caos urbano. Sara. Sara. que? Sara Socas. Sara Socas, perdón. Entendo, non? Sí, é Sara Socas. Sara Socas. Vos coñecedes. Non sei, vin un sois medio familia- graffiti. Somos familiares. Sois familia- Non é familiar de Xocas. Sois primos. Son Sofaguirre. Flow, Ansaida. Flow do Toxo. Me encanta ese Flow nome. do Toxo. Abaixo Cu Sistema. E ya está. É máis, non é un cartel definitivo. Sí, ha de haber máis grupos seguramente, non? Bueno, o cartel, quero dicir, non está mal. Pero sí, está, é o que di Joker, tío, é pa... Sí, pa pasar ben, ir ali, pasar ben, tal. Poñerse como unha bota. Eu teño vetado, pola última vez que fomos, que foi unha puta Claro, merda. estaba a anterior organización, aí non que dicir, pero foi horrible. Estuvemos na cola Botamos máis en cola que no festival. Xa, é que, e depois bueno, por fin, conseguimos entrar 2 horas despois. E depois a cola para coller os tickets para a bebida era igual. Rayámonos e marchamos. Un poquinho menos. Bueno, tamén dicir que Pois rayámonos tanto que marchamos pa Lugo de marcha en vez de quedarnos tamén aquí. dicir que se cambiou a organización e tal, non vai ser como outros anos. No, por eso, que xa o ano pasado foi ben. E ademais molan moitos cantos de taberna, estar ali pola tarde e tal. Eso, Está os guai. cantos de É o mellor. A taberna... Se a taberna vai ben, o país vai ben. Vamos este ano a Candelaria e aí por tal vamos ao festival. Vale, entón, 3 festivales, Son do Camiño, Candeloria, Resurrection. Cal ten o mellor cartel? Acorde Home, co Son do seu Camiño. presupuesto. É que eu non sei cal é o presupuesto. Acorde presupuesto. Seguramente Eu que penso que Candeloria sea a Candeloria. Seguramente o Candeloria. resto. É que boicota de ter un caché. Claro, eu creo que a Candeloria... En plan, que aproveita máis os seus recursos e tal, eu creo que é a Candeloria porque É que está feito realmente con máis todos teñen ilusión. nombre. Refiero, alguén que lle mole ese tipo de festival. Seguramente o cartel lle encha. A min, que me mola o resto, A pues ver, este cartel me... Isto é un negocio. E isto é outro negocio. Sí. Isto tamén é outro negocio. O sea, Pero isto está seguro que feito con máis ilusión, Con cariño, con con máis Aquí por un perde- grupo de aquí colegas, aquí perde aquí perde pasta. Aí O mellor cartel, o do Candelaria, sin duda. Sí. O sea, Tan de todo. Sí. Bueno, ainda que non che Pois, gusta nada, tan de todo. Poñedes en comentarios si estás de acordo ou non. E se non estás de acordo, Un pues, saúdo Se non para estás de acordo, pues... Candeloria. señor Resu, cando me vexe pola porta, deixeme entrar, por favor. Si outro día puxen un comentario tengo que borrar, porque... a mí molaría vir un ano, Nah, ti vas ao Son do Camiño, dijo. Ti vais ao Son do Camiño, a que te costeu. A ver a Duki. Como era a canción de Duki? Non sei, eu só non sei unha de... Un VIP, A nadie VIP. me cago en Dios. Poñemos unha canción de Duki. A ver, Ese é Duki. pero non sei. Eu teño Vamos curiosidade. a poñer algo de Duki. Pon Duki e dalle a primeira. Pon Duki en directo, poñemos Duki en directo, pero non claro, creo para que que vexas. faja nunca. Pero Duki- directo. A ver, eu tamén teño No, curiosidade, esa pero non me interesa saber. No, como Xa, é Towers, a mí non no. me interesa absolutamente nada. Pero pon algo non en directo sei. para que non nos falle o copyright. Ah, claro, porque despois tens que facer... Duki Live. Sí. Seguramente non exista Duki Live, joder, pero... nada, sí. Sí que existe. Me dixo eu non. Me actuará. Duki Bernabéu. Cuidado, Sí, pero meteu a mellor 70 ou 80 mil personas no Bernabéu ese tío. Joder. A ver, Rockstar. Mira, en vivo la velada del es año. la velada del que año. Esa en vocalidad. Digo que se meteu contra a súa voluntad. Esta. Que se meteu contra a súa voluntad dentro Bueno, do... no, foron vamos, porque vamos a poñer unha molaba, canción. Sí, No, bueno. este é un anuncio do Circo do Soler. A ver, isto eu definiría como un festival ao nivel do público que vai a verlo. Xa. Pero aí se vais a Cada un que... Que Cada un as que... súas conclusións. Cada un que bueno. A ver, vamos a escoitar a Duki. Un segundo. Sabes o peor? Nada, primero que nada le quiero agradecer a Ibai de verdad por el lugar siempre. Segundo, le quiero agradecer a toda la gente de España, de todos los lugares, también a la gente de Galicia. Que é alemán. Coitade, hostia. É alemán, Coitade, e despois podemos alemán, guapo. opinar deste muchacho Que tanto atuada a cara. que ten, bueno, para esta compra, que non sei. Toda la gente que siempre me apoya, que siempre me banca, toda la gente del sur. Muchas gracias a todos, de verdad, de corazón. Desde el día 1 de 2018 que vengo me trataron como en casa y se los voy a agradecer toda la vida. La concha de la horra. Nos vemos en el Bernabéu el 8 de junio, guacho. Muchas gracias, nos vemos todos en el Bernabéu el 8 de junio del año que viene. Muchas gracias, Madrid, por esto. Gracias a toda mi gente del sur, de Cádiz, a mi gente de Murcia, a toda la gente del norte, a la gente de Bilbao, a toda la gente que siempre me trató como en casa. Muchas gracias a todos, loco. Gracias por esto.
Me voy con esta canción y lo dejo con la pelea de los titanes Michi y Gelao. ¿Cómo suena eso allí? ¿Cómo? Más plata, más gasto, más ropa, más pato, más marca, más trato. Nuevo deal, gano y lo reparto en pedazo exacto. No se me hunda el barco, tráfico. Tengo a los míos hablando italiano de lunes a viernes, solo comen pasta. Tengo a mi gente diciéndome basta, modo Ginobili. Que se jode el sistema de cata, por eso se gana y a gusto se gasta. Estábamos abajo y ahora estoy en alta, si no se corre me voy a poner más borracho que nunca. Me fui pa' Madrid y me gasté la funda. Le escribo una barra a mi abuela difunta. Eu non necesito pensar máis, No, tampouco. Sobre os Pensei últimos que 10 dixeste minutos. necesito cantar máis. A min pareceu bastante similar ao grupo que vai ao Resu, a Seven Hours Falling in After Reverse. Violet. Sí. Non sei que grupo é, pero Creo que é a mesma ríome porque vindo de Ricardinho ten que ser un chiste da hostia. Para empezar é un grupo formado este ano que ten 6 cancións nomás. No, Seven Hours After Que Violet. pasa? Foi o único que gustou este tío. Ten flow, ten flow. A ver, Joker, danos a tua opinión. Estuvo ben, Que por certo, o último ano que fui ao Resu vino en directo isto. moi ben. Perdona? 5 minutos. Como os restos son do camiño. Ai, mi madre. Hostia, xa me estaba dando un stroke. Acabaron de cerveza, Pino. Vamos a non é escoitar máis. a opinión do Joker, que me interesa bastante. Non teño máis que opinar. Xa dixen. Antes de nada, Joker, Xa por favor, dixen, está moi ben. a quen conoces de aquí? Home, pois conoxo a Brian Adams, estuve con ele outro día. A Estopa. Amaral, non os conozco personalmente, pero sei que nos conoxe e falan moi ben deles. A Juan Magán. Juan Mojón. De Rápads, que son de por aquí. De muros. Hai que Son de por Muros, entón non conozco. De Muros, como todos os grupos gallegos. Hasta aí, penso. Espera, ti conoces algo máis? No, Andrés Iniesta. Sí. Bueno, Fernández non conoces. Home, sí. ahora sí, acabo de dicir ti. Francisco Fernández. Hostia, no, Bagir. Franz Ferdinand teña algún temazo. Galicia Army. Ah, pois eu non. Galicia en Army eu tamén. É o fillo de Sergio Vallejo, piloto de rallies, Pero do ahora campeón sí. de España. Michael Izal. Pero Tocan 3 metros. ahora pregunto yo, Piruco, si conoces algún destes. Sí. Home, sí. Vamos, sí, joder. Ginger se sabemos que lle mola. Mira, Korn tamén. Que escoitei, que os conosa non, que escoitei algunha vez. Judas, Korn, Slipknot, Ginger. E bueno, destes dos cabezas de cartel, nada máis. Ángelos Apátrida, sí, porque puxaste de lo vas algunha vez estando con vos. E despois, claro, Moi ben. como non, Heredeiros da Cruz. Conócenos. Claro. Home, joder, son veciño. A mí non me Seguro que algún pequeno por aí conoso. A Phonic, por exemplo. Archivo Axunto. A Phonic, sí. Viñan un Rianxo. Sí. Pode ser nun Rock in Rio. Quen? A un destes de Sí, bandas sí que viñeron. Eu creo que sí, Quen nos viñeron? Archivo Axunto. Sí, tenéis vídeos reais, como ves, creo. Está outra vez de Broken Horizon, que é o do Jesus que anda ali polo resto. O sea, a mí non me molaron moito, perdón, pero non me molaron moito. Funos ver con Pili, ademais, Polo que non facía pouco que estaba Jesús no medio e iban por él. Sí. Joker, Francisco Fernández é isto. Hostia, eso non é moi top. Esta conoce. E isto é un temazo. Esto, o streaming. Sí, vale. Sí. Vas conocer o streaming. Está guai. Xa. Hostia, deste rollo, vin no Son do Camiño o primeiro ano o segundo, de Hives. Que conocinos aí, non os conocía. É flipar, debe ser británico. Que iban vestidos de traje. É que este rollo moi británico. Vaya son, sí. Este rollo moi británico, moi indie así. Esta xente que non toca moi ben a guitarra, pero que saca lle partido. Vai a faltar Como amigos. Vai a faltar. Bueno, pero en realidad é un... Verdad? No, Eran aí os a ver, técnicos. Sí, se queda. Directo de Naranja. Un talento natural, esto. Hostia, Non vale, por. ¿Qué querías? No, pero eu intentaba alargar. É dicir, é como de Sheeran, sabe tocar de Sheeran se aprende 6 meses, ou menos, a guitarra. Pero mira aí, o tío ganando pasta. Quer dicir, é ten mérito.
Porque o resto non soporto. É dicir, Os falla probablemente unha parte que non É queda un virtuoso, que pasa é que límitese iso. moitas cousas. Claro, Ele é un virtuoso, pero límitese iso porque é o que dá. É o que lle dá. Eu podría tocar Ves, aquí Carlos, recuerdos estás de la lidiando Alhambra, a túa moral, pero vou a tocar isto porque me dá máis pasta. Claro. Olvídate a moral. Vou tocar Shape of A ganar pasta. Podría tocar recuerdos de la Alhambra, Cuidado. Pero Hostia, outro día vi un youtuber así pequeniño. Estou imaginando un tipo así. como o de micro, Vin un youtuber así pequeniño. Joder. Explica eso. Que con poucos El koala, escritores, pero el que koala. justo me apoyar mira un a koala, youtubers esa hostia, pequeniños, ¿no? porque tamén nós somos youtubers pequeniños. Entonces, era un pianista e analizaba pianistas tal persona, era Freddie Mercury tocando o piano. E entonces se evalúa a eses músicos que son pianistas, por exemplo, imagínate que Frank Ferdinand en vez de tocar a guitarra tocar o piano, evaluaría o comparando cun pianista. ¿Sabes? Entonces diría, pues mira, Jaime Altozano, doy un 6. Un rollo Jaime Altozano. Pero pequeñito. Pero Jaime Altozano xa non pode evaluar, porque agora como é famoso, si evalúa a Pablo López, pues vai... Pero Pablo puntuabas López pola vai, técnica que tiña, non? Ou... Sí, en plan, analiza Técnicamente. directos e di, mira, este tipo debe ter bastantes horas en riba de piano porque ten unha boa postura, tal. E tamén analiza actores de cine como Ryan Gosling en La La Sí, sí, Land, de actores porno, ou por postura. Cantando. Adrien Brody no piano tamén, porque El pianista. en El pianista porque moitos fixeron as súas propias escenas. De feito, Ryan Gosling fixo o 95% das escenas de piano tocou nas el. En La La Land. Que cabrón, que se estreou todo isto preparado. Non vi esa peli. a verdade é que claro, Eu quedamos de tampouco vi, inútiles. eu tampouco vi. O único que trouxo algo preparado foi Eu non Mackenzie. trouxe nada preparado. No, isto Isto acordouche surge así solo. porque sí. Son datos Xa, que xa. tengo, tipo aí. Son datos, joder. é unha Nacín para enciclopedia. isto. Sí, tío. A ver, Mira, todo a ver, siguiente tema. Leticia Sabater. Increíble. Me encanta ese tema. A min opino mismo que o tipo de antes. Para que non sei. sepa que é Leticia Sabater? Papa, tiki tiki tiki, Taca, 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 mitiquísima. Que vai ao resto tamén. Sí, para 2026 esperamos No, velar. por eso o cartel do cambiaron. Toca na Badía, non? Isto foi Bueno, este agosto ¡Guau! en Cambados. ¡Hostia! Poñerei vos a foto que lle está enseñando Pero o esto- Piro, poñerei vos pero esto, la... tío. Vos viste, de verdad? Por aí. Pero esto... Para, basta. Pero vamos a ver, pero eso... Isto é operado, entendo, non? Isto non o sei. Home, pois non creo que eso se de facer son de É unha abdominales. prótese. Son No, tumores. no, isto, tumores. claro, son prótesis que lle meterán por dentro do pelexo, non sei. Ah, sí, pero se pode facer eso, O sea, todo ese plástico. Pero estaba a plaza chea de peña para vela, A mí é un Despois, fenómeno. bueno, os bailes xa... Mi macho. Bueno, Bueno, pasarei estes vídeos para que... é algo moi para toda a familia. Digamos. Moi family friendly. Bueno, Disney friendly. Pues, E con eso xa... pues xa está me na enxergo. abadía. Sí, por eso. Claro, por eso me dieron. Está ali. Porque por eso me dieron porque está na abadía de San Pero é Enrique. hoxe. No, é o día 6, non sei. De Reyes. Hostia, así que a tontería vamos a ir promocionar. Publicidade. Abadía de San Enrique, 6 de xaneiro. Abadía de San Enrique é unha abadía que hai en Cabo de Cruz, no Concello de Boiro. Eu toquei ali. O O 4. 4 o 4 de xaneiro, o sea, foi antes deste vídeo. Foi onte. No, intentarei gravalo, senón non tería moito sentido os No, coros ahora que Navidad. no. Bueno, gravalo xa estou gravando. Pois eso, que sepades que el Sabater está ali, correde. Correde o máis lexo posible. Sí, Escapade. Pero sí, que a muller me merece o seu máximo respeto, Sí, vai joder, ser a ela bonita gana esa festa da vida, historia, pero pues, correde o máis posible, por Dios. Gana esa vida como quere, Como como escolle. pode. É moi respetable. Sí, sí. Jana se vida, de hecho hoy. Exacto. Cambiamos de tema outra vez. Isto é moi incómodo para nós. Leticia Sabater. Bueno, hostia. eu vos preguntar acordades rankings do- de cancións de Leticia Sabater. Era no, eu non sei ninguna, pero no Megatriz. Sí, hombre, era sí. no Megatriz. No, era con No, mucha era marcha. con mucha marcha. Con mucha marcha. Aquela molaba a Leticia Sabater. Quen iba a decir? Ese suspiro yo Quen iba a decir? Vale, hostia. Está como de xocas de... E la quería tanto. Y le quería... Os dedos dos guantes de Joker gastaronse nesa. Entre ela e a Nani, eu tiño unha infancia moi feliz. Hostia, Nani, a serie La Nani. Bueno, falemos deste tema en outro Oh, podcast. no, que guai. Un pasito para adelante, un pasito para atrás.
E ya está, a tomar por culo. Vale, Bueno, siguiente que tema. sei. Eso, Leticia Sabater non dou pa moito, menos mal. No, damos un reglamenteiro, eu son vos e invito a vir. A ver. O sea, Pues, invitada. ben, fijo. Sí, sí. Vale, a ver. Hostialo. Esto interésame saber a Bueno, vosa ese día opinión. Ti ese día non podes, non? Teño un ovo. ¿Dónde estaba isto? Vale, artistas máis streameados do 2024. Pregunta, que significa estremeado? Quere alguén contestar esa pregunta? No, siguiente. No. Cal é a castelanización de streameado? Bueno, streameado é a castelanización, pode- pero cal é a Vistos En traducción? línea. Sabes o que é streaming? Sabes o que é streaming? Sí, que non sei normal. Bueno, Mola, os normales somos nós que estoy intentando explicar yo o que é. Joder, teñemos así na palma da mão. Joder. Bueno, pois o resultado é, que sorpresa. Taylor Swift, 26,6 billóns. Esos son moitos millóns. Despois, sí, bastante. Despois The Weeknd, The Weeknd, que me enterei outro día nun Pois podcast, sorpréndeme. no noso podcast, que é unha persona nun grupo. Pero sorpréndeme velo aí. sí. De toda a vida A mí Weeknd foi sábado e domingo. De feito, nun- Blinding Lights, o single este que sacou e tal, era a canción Eu máis xoguei ao streameada tempo, dos Foi máis. moi viral. Sí. A The Weeknd. The Witcher. Despois, terceiro. Wild Hunt, xogas. A ver, hostia. Digo vos o ranking e despois opinamos. Despois rajades. Correcto. 1. Taylor Swift. 2. The Weeknd. 3. Bad Bunny. 4. Drake. 5. Billie Eilish. Vale, a miña pregunta é, vamos a empezar co Joker, pero así sin tampouco razonable, rápido. Destos 5, cal é o que menos che disgusta? Non Poñendo o que sei solo porque conoce non os conoce a todos. Solo conoce a primeira que era Taylor Swift. A ver, disgustar, me disgusta. De The Weeknd non che... De Wiki non me suena de nada. Bad Bunny, Drake. Bad Bunny sí, Billie ese. Eilish. O que menos. A Bad Bunny no. O que menos dos que máis. Bad Bunny O que máis Taylor dos que Swift, menos. casi a min seguro. dos Looney Tunes era o favorito. Taylor Swift, que é a que escoitei. O sea, Los Taylor autolocos. Swift é a que menos che disgusta. Sí, porque é a que máis escoitei. O sea, a única das que podo opinar. Que é que Che sigo con quero... máis? No. Bad Bunny. Spice, a ti cal é que menos che disgusta? A que máis me disgusta. Menos. A que menos me disgusta. Sí. Pois, estou me dando conta de que salme o meu lado malo da cara, tío. Debería estar noutro sitio, porque así este é o meu perfil. Este Bueno, é é igual, aguantado. ahora xa estamos así posicionados. Pois xa está. Respondendo a Como era a pregunta, tua pregunta? Eu que sei, tío. o que menos O que máis dos dos que hai, Que canto follaches os vai dos O meses? que máis... Canta pasta tes no banco. Broncano. O que máis dos que menos. Que cal destos 5, Taylor Swift, The Weeknd, Bad Bunny, Drake, Billie Eilish, cal é o que menos che disgusta? Cal é o que máis che gusta? Pero bueno, non sei. pois diríache que Bad Bunny, que ao mesmo tempo tamén é o que máis me asco me dá. É que non dou un peso por ningún. Non é o meu estilo. Pero en serio que, o sea, vale, espera, vou preguntar de outra maneira. Ti terías que matar a todos menos a un. Sí, Cal deixarías con vida? A Bad Bunny? para matalo despois. Que non teño nada Porque que eso facer tampouco, torturarlo. home. Vai el torturar. Para matarlo entre terribles sufrimientos. Hostia. Vídeo censurado por amenaza de morte. Sí, bueno, outro día pensaron que Bueno, cáncer era pero, unha persona. E bloquearon o vídeo. Desde aquí aos sicarios de Bad Bunny, isto é Esto é un coña, short, coña. Ben caeme de puta madre. Isto é un short. Un tío cojonudo, É un show. Nota mental, isto é un short. É mentira. Censurado. Mackenzie, misma pregunta. Xa levamos moitos shorts. No, este ten que ser. Taylor Swift, The Weeknd, Bad Bunny, Drake or Billie Eilish. A quen non matarías? Eu se non faláramos de músicos diría que The Weeknd é o meu momento da semana favorito, pero... Buah. Pero no, xa, Total. vale. Buah, vimos No, a que- a Ricardinho ver. para... Estábamos aquí, Seguimos para bingo. estábamos aquí e acabamos. É que non me gusta nada. Nin Taylor Ai, Swift, pero nada. xa sei que non vos gusta ningún, pero por eso é a pregunta. Drake é isto que é moi electrónico, non? Así tipo que ten incluso dubstep na súa música ou algo así. A ver, Mellor que non me preguntes a mí o que vale, que a opino máis de- me gusta é Billie Eilish. Vale. Eu Taylor Swift. Porque a peña pon pañales para ir aos conciertos. Pois estáis, o sea, pues Taylor Swift gana.
porque é que máis conos. O sea, Claro, é que eu non conozo. sin buscala, Home, o sea, eu sin buscar a pero, televisión nunca, a sei mí, quen é. eu sin duda The Weeknd, sin duda. Porque xa, Eu as cancións que escoitei del me parecen as que son dentro dese pop comercial, É que aquí o- musicalmente. Eu boas. creo que o que nos pasa a todos aquí é Taylor que Swift, non escoitamos. eu non escoito nada realmente deso. eu, sin buscar nada deso, Taylor Swift sí que me suena o resto. Pois non, o sea, realmente sí que ten que ser o máis escoitado, porque é guai. O público de Pa que Weekend... chica a min, Podo cambiar a miña opinión? Sí, Supoño. Estamos deseosos de saber. Estou orgulloso con ela. Supoño. é que o público de The Weeknd ponse pañales, tío, nos directos. por que? Porque Pañales. o de Taylor Swift, sí, O de Taylor Swift, sí, sí, chavalada. pero moi xoven. É cara o objetivo deso. Pois para non ter que ir ao baño durante o directo. Non sei, pero as nais van con elas. Pois xa E os solo por países eso, tío, que- merece morrer antes No que te va mental ao baño. peligroso o réximo. E levar pañales. Oye, mira, unha cousa que estou mirando, porque estou mirando aquí e tamén me salen Quen os repite? anos anteriores. Non máis que eso, é que eu aquí xente, porque, quero dicir, eu coñezo máis ou menos, pero eu sei quen é Billie Eilish, sei quen é Drake, sei quen é Bad Bunny, sei quen é The Weeknd, sei quen é Taylor Swift, pero quen coño é Peso Pluma? Hostia, Peso Ah, Pluma. Peso Pois Pluma. mira, Peso É como Pluma a- mola. é buenísimo. como- Os Peso Pluma mola, me Ten unha... bizarra- Peso Pluma é aquí a putísima No, hostia, no. un puto Peso Pluma. Unha mierda de nombre, eso que nombre inventado. Mani Pacquiao e Peso Mola, Pluma. tío. Sí, Fixo un tema, Duki, creo que ahora, fixo un Peso tema con Con Tangana, Bizarrap. non? Con Bizarrap. Con Bizarrap. Sí. Sí, E era con Tangana Bizarrap, ten- sí. Mira ese como sigue o rollo. Fixo unha Bizarrap, ranchera. sí, o- Era Bizarrap. Sí, creo que sí, é unha ranchera. Sí, rollo ranchero. Sí, sí, sí. Sí, e de feito criticaron No, a te lo juro, Bizarrap. busca aí, joder. Criticaron a Bizarrap por facer a canción con el porque sona unha canción así tipo ranchera ou algo así. É mexicano, é un tío molaría mexicano. preguntar, De verdade. que xa para outro día. Que grupo é o que máis te sorprende que este nese Pues hai ranking? varios. Sabes, porque hai algún que estou vendo aí que é sorpresivo. Entre dúas terras podcast. Sí, Facemos un programa especial con dous metaleros e un folclórico para falar de Taylor Swift, The Weeknd e Bad Bunny. Iso de folclórico sonou máis sevillana, tío. Bueno, sí, Movida así. normal. Sí, Perdón. no, pero é folclore, tío. Folclore Gallego, sí, sí. folclore. Música tradicional. Opinólogo, non de Xa, xa, metal. por eso. Bueno, entonces a conclusión que sacamos de esto é ninguna. No, Sí, Imagine Drag. que Taylor Swift Pois mira, merece o Peso primeiro Pluma, Eso parece. igual é o que máis me mola de todos os que están aí. Peso Bueno, está Pluma, Avicii a mí non tamén. me morre, Avicii hasta a ten mí. rollos guais, non son moi de DJs electrónicos, pero bueno. Está guai. Eminem, Pero, Coldplay. y está, Triple está. Triple Dragons, que a Extentation, Carlos ¿qué encanta. coño es este? ¿A quién? ¿Qué me encanta? Ah, ese morreu. Chámase como a Ricardiño. Ese morreu. José de Gwen, Ricardo Gonzoy. José de Güey. Conocido profesionalmente como y de- Extentation. In the Ghetto. In the Ghetto. Está What you Eminem aí. way, Fly. what you way. Eminem Hostia, está... Príncipe gitano, tío. Príncipe gitano. Este é o Gran momento tío. do podcast que empezan a desbartallar. Príncipe Xa. gitano, tío. In the Ghetto. Debían soltarme agora aquí. In the Ghetto, in the Ghetto. In the Ghetto. Conocedes ao Príncipe gitano? No. Un crack. Bueno, pues para que non coñeza... É verdade, despois comentamos unha cousa, a ver se vos alabas. Vale, para que non coñeza, que se prepare para que a súa vida cambie. Sí, sí, Para isto é sempre. brutal. Isto é na televisión española, verdad? Sí. Non sei, Principios dos 90. Principios dos 90. Home, fai 16 anos ese vídeo. En directo. Subido o vídeo. Non sei Sí, se en home, foi directo ou non, antes. un cantante que Sí. alguén lle Versiona. dixo canta en inglés e el dixo de acordo. E este é o resultado. Unha canción de Elvis Presley. Crea contraseñas. Oh. Vale, isto é un anuncio. Aquí tenemos que facer un fade out. Bueno, pues nada. Nada, disfrutad. Ah, sí, muchas gracias. Versión de Elvis. Obra maestra. What you gonna mama cry? Cuidado. É como tongo. And his mama cry. Eso ainda se entende. Unha obra maestra. Andete. Aquí se regala, Toque lo que you a mí. Aquí se regala. No, está a tope. No, está a tope. Isto como tongo. Claro, é tongo. Es que hai que meter cortes ao Pasca. Sí. No, pero aquí do que se trata non é de os que como críticos musicales de saber. Aquí non se trata de
de como pronuncia o tipo, trátase do sentimento que está cantando esas Claro, o problema é que el entendiu. Pero, E ti a través do seu Bueno, sentimento. Que máis, de que ano é isto? Eu entendo eso. Isto é do 91. Naquela pero- época en España non se falaba inglés, o sea, Pero estaba entendo, de puta madre. pero a miña Perfecto. xa, pero a miña tesis é a seguinte, eso que diste é coherente, pero hai un problema. Eu teño 8, Quero dicir, Sí, eu, foi por ti, sí. eu igual, non sei, pero unha persona que pronuncia o inglés desta maneira, eu diría que transmita a emoción da letra me parece contradictorio No, pero a porque emoción- non a entende. Emoción da música. Pero a emoción é que armonía. Non entendeste Ah, nada, pues, Carlos. o sonido. O sea, Espera, espera, emite porque ruidos. a min isto, espera, solo un minuto máis que a mí me parece interesante. Si vos fixades na letra, é un puto drama. O sea, un tío que compra una pistola, no sé qué, su madre llora en el gueto. In the ghetto. ¿Tú crees que este señor está cantando pensando Probablemente. pensando eso? A ver, ou sona este máis como programa que será está máis- cantando unha canción de amor? eu teño unha opinión, pero moi racista, así que mellor Ay, para no, Fixeste no, mismo. racista ou máis cancel, no, no. Moi racista, moi racista. Si eu son. Eu non son Máis racista ou máis feminista? Eu son eu. Me quero ir. No, bueno, pero isto ten pinta de ser noche de fiesta. Aquí un programa de televisión española. Bueno, ¿no? 91 pareceme moi antes que Noche de Sí, noche de fiesta debe ser dos 90. O tema de que é un temazo. Eu le pon tongo e vas ver ti o viral que se fixo o tipo facendo exactamente o mismo. Tongo Nam. Escoita. Pero estámonos A min este estámonos tema desviando moito. recordoume moito No, a sí. Nam, Con Nam de Linkin Park, Numb. E este tipo fixo millonario conta de facer o mismo que facía o outro. Ah, este tipo sí que joder. Ai, sí, joder. Pois facía o mismo que o outro. Igual. Bueno, Este ten a de sistema fodao, sí. Pero tena. Sí, sí, claro. sí, ten. E así buscas vai ter tamén Indeguetos, fijo. Sí, Bueno, pues nada, continuando con esta sección improvisada de artistas legendarios cunha Mira que dicción, postura. Máis cuidada, tío. cunha dicción de inglés impresionante, vamos allá. Nah, que opinaría o crítico ese piano? Buah, chaval. Diría que a postura está cuidadísima. Sí. Ángela Imperial, o buitre. É un tipo millonario, bueno, era millonario. Xa, por favor. Morreu. Esto cantas visitas ten? Pero quédate co sentimento co que canta, nunca letra. 12 millones de visualizacións. O mundo vai ser a puta merda. Bueno, salimos deste bucle de miseria e vamos a outro tema. Por deixar os trebillos. A ver, tío, dixeche no que puxera eso. Xa, Morangueros. Somos Moranger. Morangueros, somos morancos. millonario tipo. A conta Recordo desto. moito a José Fail de A Cañita Brava, tío. No programa que había. E era un dos mellores artistas gallegos da historia. Cañita Brava, tío, que decía... Temos lo que traer un Vale, día ao teño, podcast. a ver, espera, teño unha pregunta rápida para todos vos. Esto, vos credes que o tío se ríe de sí mismo e faino de coña ou el faino en serio? Eu creo que fai en serio. No, ríese, non foi no de coña. O sea, é imposible que algún faga Eu creo que foi... No, imposible non é. Eu creo que é unha Imposible non é. persona- Pero pregúntolle por isto. Mira, Alguén lleve potencia. a miña idea que xa chico, non estou seguro, Fai pero isto. pode ser que fixera un Eu estou de acordo co Piru. en serio, e se le vi tan mal que dixo, vou a vivir desto para o resto da miña vida. No. Eu penso que sí, fixe un pensando que facía ben. Depois do segundo que era É máis. Sí, como é, eu creo máis como e despois dixo, vou tirar deste, o sea, tocou a campana, e dixo, pois agora vou a facer isto, o sea, teño máis claro. Sí, pero ao Que principio non sea empezou parvo, en non quere serio. decir Claro, que sea fixera unha listo. canción mala, O sea, de como que Mar señor Montes. tira a casa, É un sube troll. para subir, Xa, pero tal. Mar Montes sí que é un troll. Pero veu que É un tío inteligente. que dixo, Sí, isto é, Pero no, este tío non... no. é mina de ouro. Este é como Víctor Sabarís. Cantas visualizacións exacto, sí. visualizacións ten o tío, fai Víctor, un saludo, Cantas Oi, visualizacións ten o sí, vídeo? nazi Víctor. no- Visualizacións tiña 12 millóns ou algo así. Din, din, din. Xa. Bueno, non sei, pero quero dicir, Leticia Sabater pensa que o fai de la hostia.
Non sei. Pero Sí, seguramente. Sí, porque vela falar... É Seguramente. que Penso eso sí que é un... É que sempre é difícil estar dentro da mente. Como volvemos a dejar a Leticia Sabater outra vez? Creo que ao mellor O puto se trastornou, podcast máis hateado da o sea, historia. entrou nun Entrou nun bucle de nun acelerador sí, de non partículas. creouse o seu personaje E el personaje se la comió. sí. Ou a mellor tamén é a tipo máis do mundo foi así que ten un cremallera, saca ese traxe a unha persona normal. Non extrañame. Máis lista do Sí, mundo. tamén me extraña. Non sei, porque non que fai iso co seu corpo todo, tío, non sei. Tamén hai que pensar unha cousa. Para ir a todos os artistas. Hai que pensar. O mellor, claro, é a única maneira que ten de ganarse a vida, porque grabando en serio non vai ganar nada. Facendo de coña, tendo un personaje que ela di que é un personaje tampouco, entonces o mellor opción é facer taparva e facer iso. Sí, a A ver. xente ríese dela, pero sumalle visualizacións é que pode ser así. Chamen paro, pero botar millo. Pero que pasa? Xa, pero por exemplo, Moi boa esa, aí non me encaixaría Ah, pues. o de que o da operación dos abdominales, por exemplo. Bueno, tamén- forma parte do personaje. Sí, a a ver, ver, como se cambias o teu corpo. peito, alargo o pene, pois, olha, gimnasio. abdominales. sí. Sí, claro. Tamén, Que opinades? Leticia Sabater troll ou está chalada realmente? no, é un troll. Eso. Vou non etiquetar, tío, vai facer moita ilusión. Buah, responder a é esta moi- pregunta. é moi hate este podcast, Sí que é Xa, moi hate. Bueno, super hate. no, porque Estou por levantar marchar. non é nada hate, porque vou poñer a loquendo. Estou por levantar marchar. Non Bueno. sei, tío. Bueno, siguiente tema. Sí. Siguiente... Porque... A que poñemos para ir agora, vine. No. Vale, creo que Mackenzie tienes preparado algo de Sí, xiras por Leonardo Galicia. Dantes e Tamara. Joder, tío. Antes estaba con cañita brava. Poñedelo difícil, ¿Qué? É que? É José Feil. Carlos non sabe que me son. José Feil le cantaba unha canción. Estoy perdido. Vamos de la El mosca, el que- monte del olvido. El monte de LOL. E decía, están clavadas 3 cruces en el monte del olvido. ¿Eh? Son 2 amores que han muerto, que son el mío y el tuyo. El tuyo y el mío, pero... Xa, bueno. que explicar. Nada, olvídate. Pero como vía 3, A ver, onde estamos agora? non sei, Carlos, que Que é o punto? ¿Qué está pasando, joder? Xa, A ver, xiras por Galicia 2025. De artistas famosos. Tens que mirar aí. ¿Qué coño vou mirar? No, No, non esto apuntei nada. Ti dixeches que tiñas aí... No, dixen que era unha boa cousa para... perdonade. Hai unha gira, eu vin outro día na radio. Vean Cristina Aguilera, por exemplo. Buah, que todo o mundo espera. Con ansia. a ver. E rima todo. Hostia, no son do camiño hai alguén que pon un único festival en Galicia. Non sei. Pero se é así... Sí. É mi chuleta. A ver, é que claro, conciertos, é que si poñemos conciertos máis esperados de 2025 podemos flipar. Nah, Morad. Por eso, Morad, que non sabe nin quen é Carlos. Eu Pero sei, flipas, eu sei chaval, que é. isto é con tiralíneas. Quen é? Vale, o Carlos, piruco, a ver, o quen piruco... Joder, É Morad. É Morad, tío. Dime unha canción. No, pero eu vino en Salvados, joder. Ah, Morata. eu vino na Eurocopa a Morata, ali marcou os goles. Pero, vale, o piruco estaba... É que non é relevante, pero... No, non é estaba señalando o seu corte de pelo, que é moi Hostia, estiloso. sí, Bueno. é diferente. Cani García. Non Tampouco sei quen é. sabemos quen é, Eu non sei quen é Cani García. Iso é o máis Milo relevante Jota. de España. Ou de Galicia. Milo J ten unha cella afeitada. Sí, que ten 16 anos, Milo Jota. Ou, bueno, si, escapouse. Anastasia. Será Anastasia de... Ah, sí, Anastasia. Ah, vale, esta sí. Lenny Kravitz. Este é o único concerto. É verdade, Lenny Kravitz sí. de gira por España. É o único concerto en Galicia, creo. Bueno, Lenny Kravitz a guitarra non a toca moi ben tampouco. Tate... Tate Marray é a filla de Colin Marray, o piloto de rallies. Bueno, venga ya. No, Pero nada, como es con molaría. piloto, pues... Ed Sheeran, en Madrid, 2025. sabe, perdón a interrupción. Sabedes no, quen dai, dai. está en concerto en Madrid en abril ou en marzo, que me molaría ir. De feito, estuve para comentar, o que pasa que non sei R-Way. se queres... No, esa é unha faltada da virgen. Pues eu vou ir, Vas a ir? Ómelo. Hostia. Bonita, bonita, bonita además. Eso de... Vámonos de aquí. Pido disculpas Esto a audiencia vais a por ayudar. esto. Pido disculpas a audiencia. Buenavista Social Club, tío. hostia, pues sí, amigo. sí. Están en Madrid en abril. ou Buenavista Social Club. Ah, cubano, Grupo dos 80 y tal. Bueno, sí, Cubano. 80, 90. De Alto Cedro voy para Marcané. Llego a Cueto, voy para Miami. Esa. Va a estar J. Sí, hombre. No, hay entradas ainda. Lo que pasa es que en Madrid...
E ir a vir. 6 horas de coche. Bueno, xa facemos os plans e o máquina no momento, vale. Lo sentimos. A Galicia ven Anastasia das 6 das 7 de marzo no auditorio Palacio de Congresos de Emilia. Mar de Vigo. Quen coño é Emilia? Emilia non sei quen Emilia é, pero, Mermes, Argentina. pero ten unha presencia escénica brutal. Ten unha canción moi conocida que é De a la favorita. Fuente. De la Fuente. Alanis Morissette. Bueno, vale, que sí, vale. pero... Wizard. Bueno. Bueno, pero eso suena como de... Esos son os máis relevantes de Galicia. Bueno, me suena algo, no me pero... suena. Está mirando en todas partes. Ganaron España. un Grammy, mira. Non me deja. ¿Dónde? Ganadora de un Grammy. A Grammy, sí, Grammy. Bueno, Es que imagínate o que chegará a Galicia. Rock Alternative. Stray Kids en Madrid. Stray Kids. Iván Ferreira. 1, 2, británicos 3, hipsters, 4, chaval. 5, 6, 7, 8. Estos son coreanos. Son japos ou coreanos. Son ¿no? coreanos. Sí. ¿no? Esos son como os que lle gustaban a miña sobriña antes que eran... K-pop, non? Sí, K-pop. Mira. rollo así. Sí, K-pop. O 1 de Sí. febrero, chavales, temos que ir a Coruña a ver a Guns N' Roses e Bed of Roses. Ah, Bolsos pues, rasos. Bed of Roses é un tributo Pásame o a cartel. Bon Jovi. Porque os tirastes. no, claro. Ah, están aquí, joder. Coño, sale Duki aquí en esta lista. Duki. Es Que Duki creo que tamén só lo ven aquí... Vale, Dios santo bendito. Vale, podes destruir a lista. The Offspring. Julián vai nos matar, que non conocemos a todos esos. Coita, coita. Dame güey. One Republic. ¿Por qué estás mirando o cartel do Raso? Porque había un grupo aquí que conoce Macken, tío. Está sendo moi pouco televisivo isto. Sí, sí, sí. Non estamos continuando as líneas que... Perdón. Bueno, no, si, da igual. Coño, A ver. Piruco. Si me va... Poñédenos nos comentarios artistas que queirades ver no 2025 que sepades que van vir de xira. Punto. Sí, e analizámoslo no seguinte podcast. E analizarémolo con amor. Más calma. Sí, Bueno, con máis calma non sei, con pero amor, que... Bueno, con Darby hate. Motoretas Burrito Cachimba. Ah, sí, sí que están, sí. No Resus, No Resus. Podes repetir, Misma. podes repetir máis despacio o título? Darby Motoretas Burrito Cachimba. Xa falamos deles neste podcast que os vin no Atlantic Fest. Dios Que mío, encanta querido. ese nombre. Como van esas horas outra vez? Como vai esa peña? Te encanta. No, non pode ser. Bueno, ok, vamos. Aquí vamos que tiñamos aí unha cousa para preguntarlle a eles. Hai que editar aquí moito, Tiñamos. Macken. Marre, hosti, corto todo. Bueno, No, vamos pero a empezar. ver, vamos, pero antes de preguntarlle, expliquemos un pouco por que lle vamos a preguntar, porque a ver, nós temos un grupo xuntos, todo eso. E non sei que pensas que Queres quería contextualizar? Eu sempre quero contextualizar. Non falamos do mismo, creo. No? No, Vale, entonces de que falas ti? dos conciertos. Sí. Ah, Pero quero dicir, a ver, pero non lle podes preguntar así a cara de can. Ou sí. Bueno, sí, pero Pregúntame. Sí, te Pero- pregunto que Pregunta. sea. bueno, sí, é verdad, podes. Vale. Pregunta. pero Vale, é que espera, xa me fixo un picho un lío, porque Xa, ti sí. falas de concertos en xeral, non de Sí. concertos de tocar. no, en xeral, Ah, claro. hostia, Si non, ahí eu sabía está. que preparalo, home. Aí está. No. No, hai Joker, preparar mentira, nada. arreglan esto. Acabouse os cervejas Vamos por aí, a acabouse jugar, cervexa. pasas unha- Esto- No. Echamos do máis. Isto é en serio, o sea, Bueno, hai que cortar moito. Ai, mi má. sigo. Isto ainda é peor. Bueno, mañán quedamos outra vez. Xuro por a miña nariz Que foi sin querer. Que foi sin querer. Perdón, tío, pensei que fuera. No, eu non. Como estaba justificando Bueno, short, eso queda de... Joker, pasas unha birra. Non queda máis. Para ese lado, non. Eu non arrote. Non sei que está pasando hoxe, xente, con o podcast se está cortando seguido, tedes que perdonar, Sí. fallos técnicos. Cortando o carallo. Pero Bueno, no, técnicos no, que Pichón non ten culpa ninguna. mira. no, é verdade, yo non tengo culpa ninguna, son fallos nosos. Vale, pregunta o que tens que preguntar. Nada, é para que pensedes mentre falamos de outra cousa, que é que pensedes no ratiño, aínda que non sean xustos que sean os que vos acorden. Os mellores concertos aos que fostes, os top 2 mellores concertos cada un que pense os seus, ti tamén. Ti tamén, que se son escombros, ti tamén podes pensar. Porque nós somos... Nós, Dos mentre millóns. vamos falar de villancicos. Verdad que vamos a ver. Bueno, este silencio non sei que pasou aquí, Carlos, a ver. Ti máis eu podemos facer como os podcasts que facemos normalmente, que non hai 3 personas máis. Vale, pois vale. Carlos, que me Hola. dirías ti? Prometo che non o erutar. teu resumen do ano, a quen vistes este ano? A Scorpions? Puf,
é un resumen moi resumido. A Scorpions. Vin a Scorpions xa Extreme, porque foi o mismo concerto. Bueno. Como volou ese bueno? Ese bueno foi super despreciativo, mas... É que foi, bueno, sabes, en plan, xa me esperaba que foras decir unha puta mierda e foi unha puta mierda. Ai, Dios, estou chocando. A ver, concertos que vi este ano. Pois Scorpions Extreme e sinceramente... Espera, no verán estuven con vos, verdad? Que sobras? É ainda peor. Sí, o sea, sudoume que estuveras, pero sí. No, pero que... claro que sí. Pois pero... vin entonces vin a daqui da Ría. No Milladoiro, non? Ai, sí, vimos a... Daqui da Ría é que máis? Vímoslo todos menos Piruco. Menos o Piruco. A Ría Biribirloque Biribirloque e Agorafobia. e Agorafobia. Daqui da Ría foron os que máis me gustaron, a min. Sí, a todos. Hostia, A mí pues, Agorafobia. pero es tristísimo, tío. Pero logo non vimos conciertos en todo ano, pero esto é lamentable. Bueno, que si vas a un festival aí ves 30 concertos. Porque Aí falamos tes deste ventaxe ano, claro. Sí, Que pasou? claro, facendo un resumen Tampouco anual. vimos. A ver, conta ir ao teatro, conta ir ao teatro e ver o musical. Sí, sí que conta. Conta ir ao teatro e ver o musical. Sí. Fun a ver... Vos en general, non este En ano. a Londres fun a ver o... Pues ya, hostia, me veo un provechito, Non, pero... es que non eces. Mira, facemos unha cousa. Cada vez que vaya un eruto vou poñer... Hostia, la virgen. No, me viño un provechito, pero retíbero. Xa descubrimos que é ese paputo do chourizo. Sí. Bueno, eso, todo a familia de Juan e a Juan, moitas gracias que nos dou aquí. Bueno, isto está vacío, pero había chourizo. É unhas filloas aquí en Galicia. Hai un plato no. manchado aí. Fun ver o Moulin Rouge ese. Moi ben. Estuvo ben, Sí, bueno. A ver, é vale. basicamente ambientado nun prostíbulo, Oh, yeah. ¿no? Vale. E é todo cancións, pero é todo cancións así famosas. Eu vi unha película. Non... Eu non vi a película. Non sei. Eu tampouco. É máis ganar o Oscar, non ese pelio. Non sei. Eu tampouco nin a penso ver. É un prostíbulo. Eu vou a ver. Pero porque nunca vi. Hostia, esto é un dead end, Esto es un... No, a ver. A ver, quiero xa ver, pensaste cales no son os... Sí. Millóns de conceptos. Buah, a ver como subimos esto ahora. Teño 3. A ver como levantamos esto. Teño 3. Pero él dixo che dous. O 2. 3, no, 3, a ver, hombre. Mira, o sea, bueno. Si ten 3, porque non es O capaz de Maiden, no Resu. É que son todos no Resu. Pero realmente. ti aí tú vas a ser unha mala experiencia. Sí, casi me parte cara unha señora. Eu acórdome deso, estaba ali. Xa, casi me parte cara unha señora porque me deixaba ver o concierto que estaba en riba da valla, que non se debe facer. No, a filla da señora. Non quería nombrar a filla porque a min que me camara a señora. A filla era sorda e estaba para ver o concierto. A filla era deficiente. É sorda. Era sorda. Sí, sí. En serio? Sí, pero eu dixi, joder, podes respetuosamente, mira, podes baixar, tal. E se veu a dama a mi hija, non la toques. E empezou a brasear. E a rapaza queríase baixar, obligou a ter a rapaza ali, en riba da barandilla. E xente a tiralle botellas, porque non sabía de que iba o tema, tiralle botellas e todo por culpa dunha señora estúpida. Pois é estúpido. Sí, claro. No, como non Dixemos dixemos ninguna 150 palabra cosas malsonante Vale, pois, a día de o de hoxe. Maiden moloume porque é un dos meus grupos favoritos e quería veros en directo. Soño cumprido. Rammstein sorprende moito e un dos que máis me gustou, tamén é no Resu, Propes of Rage. O grupo que non daba un peso por el e vino xa 2 veces en Portugal, no Resu, e se tocaran mañán, que non van tocar porque non existen, volvería a veros outra vez. Sí, Profesor Reis é a mistura de Cypress Hill, de Rage Against the Machine, e ainda creo que era outro grupo máis. Public Enemy. Public Enemy. Pues está Tom Morello. Pero Sí, claro, sí, está tomando. levantou unha noite, unha tarde de palanque de estar cansado e tal, e saltar como tolos. Sí, eu ese reso ainda non fora. Sí que fun a Portugal con eles velo tamén. E tamén é un grupo que a priori, porque a min Rage Against the Machine non é que, sí que para ver en directo mola, porque é unha música animada, faiche saltar e tal. A verdade é que espectacular fora o concerto. De feito, eu e as pais salimos en algunha foto do propio festival ali en primeira fila. 3 días con terra nos pulmóns, e eso... A mí non me quedo a terra no pulmón, de tocar,
Isto no resto. A máis ese é con... Frank Carter, que ahora vai facer a gira con Sex Pistols. Sex Pistols, non? Sex Pistols. Pixels. Pois aí nese Sex vídeo estamos Pistols. nós aí dando todo. Vale. Ricardinho. Que? Sí, a Bad Bunny, sin duda. A Bad Bunny perdonaba a vida para matar despois. Bueno, sei, a ver... Top concertos da túa vida. Que máis te chegaron á patata. Cando vin a Halloween en Lugo xa, non sei, foi un porrón de anos. Sempre foi un grupo que me molou moito. Si cadra o primeiro, creo que foi o primeiro grupo así de metal que empecé a escoitar de pequeno. Despois a primeira vez que fora ao Resu In Flames. Porque, bueno, é que tampouco nunca fora hasta un festival así grande e tal. Eu me impactou moito o rollo de o xogo de luces e todo o rollo. Sí. A parte do repertorio que estuve moi guapo e tal. E despois, amo de Profesor Reixes, que a min Reixes de Machín, pois a diferencia de Mackenzie, que non ten puta idea, a min mola moito. A mí gusta me Reway. Pensei que iba a decir, a mí gustame Luis Miguel, pero bueno. Tamén. Para que Luis Miguel non creo que se duda. Bueno, non sei, Caime mal, pero justame moito. Eso, exacto. creo que me quedo aí. Bueno, non sei, Eran dous solos, unha mención especial, pois agora vou dicir 5 ou 6. Para que te jodas, A ver, a mención especial. Cando fóramos ao Alternavijo, Alternavijo. foi un festival que se fixo fai... En Peinador. Que houberon dúas edicións, Fai ou así. 2 anos solo, sí. Houberon un par de edicións despois. Despois cancelaron. Moloume moito... Ainda que a mí non me gustou o grupo. Dragon moloume Force. No, Cradle of Filth. A cara do Sí. A mí non me gustou o grupo. Pero que pasaron, ¿no? Tampouco me gustou o concierto. Pero por qué? Pero entonces... Podo dicir máis. Podo dicir máis. Ali ese día pasou un rollo que a organización de feito despois dese ano non se volveu a facer o festival. E ali pasou un rollo que os horarios do grupo se iban todos mal de tempo, era un escenario solo, o cartel ainda era xeitosiño, ainda había varios grupos. Fora as reostas. A cada vez había máis retraso entre grupo e grupo. Sigue pasando. Claro, a Phil non sei se tiñan que tocar ás 2 e unha cousa así, tocaron ás 4 da mañán. Se mal non me acordo, ao mellor foron ás 3. Pero, eu te dixo ya ás 4 aí. É fora. Bueno, chegaron ali os tipos, tocaron 4 cancións e marcharon, sin despedirse ni nada. É fora. E ti, algo gustache recordar porque foi breve. Eu tiña unha botella de agua na man, ela sei se non te mente o escenario. E despois ves que quedome con eso, porque despois ves un mar de botellas polo aire. O sea, fostes o Foi unha pionero. imagen, non foi como o do Luces de In Flames, pero foi unha imagen bonita. Igual que a tipo do resto. pelea. Podo dicir un grupo máis, que se me escapou claro, antes. sí. Sons of Exodus, me encanta. Sí. Sons of Exodus. Estaría ben que o dixeras sin Pues aquí, Exacto. o seu vinilo... Sí, Hoy Patrocinado. Carlos Cernadas viene a presentar Su Sons disco. of Exodus. ¿Cómo se chama o disco, Carlos? Castrexos. No, pero ese disco é o segundo. Xa non o... Bueno, Que sepades que hai o terceiro xa. pero que hai tres. Hai tres. Hai tres. Pero non é unha trilogía, son independentes. Non me jodas. No, bueno, no. Sí, É unha triloxía, pero teñen relación, non? Sí, están relacionados. Vale, no, eu primeiro xa sei, pero pregúntoche O para que primeiro o é describa. pre-castrexos, este é castrexos, é o segundo. Pos-castrexos. O segundo é xa... No. Pós-castrexos. O primeiro é Pós-castrexos. salchipapa, o segundo é Joder, que ia meter aquí unha promo para Carlos aí toda metida e cagastela toda. Non se Ala, pode, siguiente. porque senón van pensar que facemos isto por... Home, claro, facémolo por os efes. Pasémolo por aí. Recordade que non se lea o nombre aquí. Que sepades que Bueno, a ver, Piru. Que sepades que os pais salían nese disco. Eu teño Top 3. É moi complicado, Pero mira, teño Canto gregoriano na catedral de Maná. Flipoume porque foi unha Maná un pouco
sin moitas expectativas, porque, bueno, ao final non deixe de ser un grupo tamén así un pouco máis comercialillo, e sempre estamos co geido comercial. Pero son vos músicos, A mí non? gustoume un comercial. Un directo que flipante. O sea, eu non sei, moloume moitísimo. Claro, ten un presuposto da hostia. Onde os biches? En Coruña, no Coliseo. Ana Julio. Teñen, claro, un presuposto, chamábase La Cama Incendiada, creo, a gira ou algo así. Bueno, moloume moito. Despois, The Hives, no Son do Camiño, que foi de día, foi o primeiro concerto que vin de día na miña vida, e flipei, tío. O sea, moloume a energía que ten esa peña, o directo foi apoteósico. En plan, ali ás 6 da tarde de día a peña saltando, molou moito. E, como eles dixeron varios, pois eu vou dicir outro máis. Este ano fun a ver o 30 aniversario de SFDK a Cartuja, ao estadio da Cartuja, e foi... hostia, tío. Porque había, en cada tema había un colaborador, artistas super conocidos e tal, a caña mole o rap, esas historias, pois está moi guai. Foi unha compañía de puta madre, que máis se pode pedir? Pois serían os meus top 3. Claro, seguramente se me poño a pensar... Claro, que é o mellor que non atrás máis, pero bueno. Co Canca pasei no moi ben, vin a Silvia Pérez Cruz, pasei no... moloume que flipas. Al final, os concertos pasan ben todos. Poñía un favorito tamén. É moi difícil, Vale, pois si eso podemos dicir tamén, se nos dá tempo, malas experiencias, como que contou o Ricardiño ahora no... Ah, no, para foi unha boa experiencia. Sí. No, para ti sí. Os peores conciertos da nosa vida. Pero, home, eu que quería acabar... Bueno, xa temos pouco tempo, xa temos que ir acabando, pero, porque o... Bueno, aparte do Piruco, que xa estuvo aquí de invitado, sí. Os nosos invitados de hoxe, nos tocamos nun grupo xuntos. Entón... Que? Que? Bueno, eu con os pais, non? No? Bueno, ti non tocaches, ti cantaches, pero... Xa tocamos en me queres tocar? Creo que fala de Ecos. Ah, vale. Ah, sí, Piruco, sinto. Bueno, tocaches. Que eu quería ter un pouco de... No, pero ti tamén igual. Eu tamén, eso. Vale. Ah, Bueno. claro, eu non lín aquí. A ver, Eso crees que fala de Ecos. vale, ese grupo se chamaba Ecos. A ver, hijos de puta. A ver, estades aquí. Ese grupo se chamaba Ecos, entonces... Está casi todo Ecos. ¿Cuál era la pregunta? Que tal? Sí. ¿Qué tal? Que tal? A ver, Que tal a experiencia? eso fue un grupo que cantos anos realmente... Das 8. No, joder. 18, pero ti estás Piruco, borracho. cantos anos foi? Fai por que aí, empezamos. sí. Fai das 8. Bueno, fai que empezamos... No, me refiero, canto durou... No, pero agora fala desde Ecos. 10 anos. Non sei. Sí, ahora é de Ecos. Non sei, Ah, é bueno. que, claro, eu deixei no 2009, eu durei 3. Foi desde o 2008 hasta... No, 2006. Do 2006 hasta o 2010 ou 11. Vale, mellores experiencias en Ecos. Se chico que non me acordo casi de nada. Arreo. Va, ese é unha trola. Mellor experiencia, estar cos colegas, Esa é unha trola. o ben No que pasamos. Nah, pero O recordo ese levo aquí no corazón, que non vai haber Dios que mo quite. No, Pousada, tío. Que Por o tonto. resto, unha vez que tiñamos grupis, o Rocapillón, que debe ser Explica o Rocapillón. O Rocapillón debe ser o culmen da nosa carreira desastrosa. Roubarnos un algodere. Sí, está sin pagar, hijos de puta. É verdad, nunca pagaron Xa. esa actuación, terrible. Está sin pagar. Ayuntamiento de Pero non era ayuntamiento, Porto del era outra, era Era a comisión estaba de festas organizada que- por outro rollo. Comisión de Festas de No, tampouco era por eso. Era por un dos grupos, que organizaba era un dos grupos que tocaban no grupo que festival. tocou con nos en U3. U3. U3, pagade, hijos de puta. Non a ciudad de Holanda. U3. a ver. Hostia. ¡Oh, mamón! Sí, señor, que ben traído, Wow. tío. Nada, son un grupo Estuvo que ben, non Hostia, Marqués. Son un Estuvo grupo. ben ese. Perdón, Non foi continúa. barroco. Nada, eso. Rocapillón, acórdame que alguén dera un ataque de ansiedad, creo que fora Carlos, que estaba fora ti. No, A min eu non empezaron tiña a doler ataque de a ansiedade cabeza. aquela. A dor a cabeza, es verdad. Eu- Tuve que ir pedir unhas pastillas. Sei que chegáramos ali, vimos un palco enorme, preguntamos, Sí, pues, no, preguntamos, faltaban, onde están os pues, grupos? como se meterán. Sí, Aí, pues, sí. no, os grupos dunha orquesta. No, ese é o palco dos grupos, que era un palco enorme, tremendísimo. Nós estamos acostumbrados a tocar nun bar ou en tarimas, así. Sí. O técnico de sonido que se portou de puta madre, nunca me acordo como me chamo o tío. Sí, acórdame. Bueno, sí, xa sei Pero como decir. José Andrés. o técnico, acórdame que nós non estamos acostumbrados a usar técnicos. Usar técnicos.
son A traballar con técnicos de sonido, con monitores. Sí que estábamos con monitores. Antes de probar, chegar ao técnico escenario, cago en Dios, perdón, estou hasta o cu de tanto sibarita, que a súa puta guitarrita, tanto efecto, non sei que, 20 horas para probar, non sei que, e nós acojonaos. E xa, sí, Nós non oíamos nada. Que tal? Está ben? Sí, está de puta madre, está de puta madre. Nós estamos eso, no escenario. Escoitade, sí, eu non escoitaba unha puta merda. Sí, guai. Chegou xendo nós, así de justo, joder, profesionales que saben que fan. Tal cual. Pero espectáculo, salimos no periódico aí con unha postura que molou, que salía, bueno, ti máis eu non salíamos. Por eso molaba a foto. Pero salían Carlos, Spice, máis Aitor, os tres cun gesto de guitarra. Pero sí, os festivales máis grandes. Gesto de guitarra. Bueno, pero que estás para vacilar hoxe? Hombre, tíamos a guitarra, Si festivales, o sea, ese foi o culmen, pero pasalo ben, teño pasado ben en todos os concertos, incluso nos que non me acordo de tan borracho que estaba, así que Sí, eu creo que pasei ben. penso que tampouco nadie recorda. Eu pasei non máis mal. de Brión, tío, creo. Seguramente. Ali onde Orrio, Onda Carreira, foi onde debutamos aí. O primeiro concerto noso foi ali e o segundo concerto noso Por foi favor, que nadie busque ese vídeo en YouTube. Por favor. Eu non pasei mal ningún concerto, verdad? No, tampouco. Hubo mellor algún que me jodeu mellor que hubiera pouca xente ou cosas así, pero eu nunca pasei mal. Eu sempre xente que hubo sempre era, o sea, sempre nos apoyaba, sempre estaba aí con nós. Bueno, Ricardiño, e ti? Non vale copiar. A miña mellor experiencia, dis. Diecos. E non vale mencionar a Bad Bunny en ningún momento, A ver, que eu, entre todos os concertos que tuvemos ao largo de toda Europa e parte de Portugal, pois quedaríame con non sei, ao mellor con ese, co do Recapillón, vale copiar. que non sei, 2 litros. o de San Ramón de Bealos. O sea, o do San Ramón de Vialos, si tamén estivera moi ben. Íbamos sin janas e tal. Fora improvisado, pasamos o jorro e sacáramos un paso. Sacáramos máis que moitos concertos. Máis que no Recapillón, hijos de puta. Mira que non concertos de que E Aitor ainda non era un médico. e invertímoslo todo aí. En Dracos. Mi má, chaval. Ecos Life in Rianxo. Non buscar vídeos, que nadie busque vídeos, 9 jamás. litros, chaval. Mi mati. Non poñer ese vídeo. Ecos tarde de abril, é o que tens que buscar. Caminos. Tarde de abril. Pero esta subiste Este leiro. Home, que Joker Gro Era o manager de audiovisuales da casa. O usuario, por focus usuario. Calidad Full HD. E debaixo, un veciño de Rianxo denuncia que non pode atendido no centro de saúde. Vale, xa está. Bueno, Pois o que sea. E pois, van, tamén recordar que tamén tuvemos grupos co Piruco, Bisaida en Fire, con Sí, aquí Nia, fixemos depois unhas Pichón, que tamén está aí, que tamén Un paso aquí. Claro, Juan, que o noso técnico que xa se levantes, tamén foi batería de Ecos durante moitos máis anos que min, de feito. De feito, tú menos puedes salvar a conciertos, batería. Con menos conciertos, máis anos, pero menos conciertos. Non é por... Menos conciertos. menos conciertos. Bueno, a ver, os primeiros anos demos moitos conciertos, pero bueno. Sei. Que aí tiñedes 45 fechas ao ano, ou así. Sí, a ver, Eu acordome de ir ao avión e marcharse para... Empezámoslo a 1 de tocar enero e en- acabámoslo o 31 de diciembre. E pois tamén co Piruco, tamén Unha gira fixemos dun ano. grupos. Sí, Somos tomamos o uns mismo grupo con músicos 7 de- nombres diferentes. Trax. Dentrax, Rocktail, Traxten. Carlos Cernadas, Marcos Rodríguez e Manuel Vicente. Claro. Que se non vale que eran grupos diferentes, pero era a mesma lista. O sea, Claro, tampouco... é o que estamos dicindo. Estuvo bastante guai. Pois xa está. E Ensayábamos no baixo, ensayábamos no baixo, Enseñamos no baixo de Macken. o baixo de máquina que podíamos chegar ali en calquera momento. Si, ás 4 da mañá un martes, por exemplo. Sí. Había xente ali. Pois sí, son cousas que molan. E a topar a... Sí, bueno, acabou ese tema xa. Sí, Acabamos este tema e acabamos o podcast. O Joker nos viñamos aquí porque o Joker viña a falar do seu libro. Sí, veño a falar do meu libro. Ah, por suposto. Escoitar, pero mañá quedamos outra vez. Para repetir todo e empezar de cero. Sí, eu Profesor estou- de verdad, profesor de Sí, verdad. estou de acordo. É que non desmonte Juan o chiringuito, joder, a facemos yo. Sí, pero esta vez con máis chourizo. Claro. E máis fios. Importante. Quero ser un Bueno, marfillo. pois... Bueno, hai algo que alguén queira mencionar antes de Si, Piruco, de despedir o que podcast. ti non estabas nin vos. Que ti non Nin vos estabades. Bueno, non o sabemos. Cal é o instrumento, destes dous que che vou dicir, cal é o instrumento máis antigo? O piano Bueno. ou o violín? O piano ou o violín? Home, eu entendo que o violín.
Correcto. A ver, eu creo que o violín é de 1500 e pico, Porque eso o normal. piano é de 1700 e pico, pero Home, eu- así de memoria. Sí. Dá unha sensación pola complexidade da construcción Sí, de un sí. e de outro. É É máis verdad. porque o metal sería máis difícil de moldear naquelas. O piano leva movidas de metal, non? Sí. Non sei. E as cordas do violín están feitas A ver, foi un tripas pouco a normales. lotería, dixen. Violín, Bueno, pero antes do piano había o clavicordio, era? clavicordio. Había o órgano, Gasto de vida. No, pero estaba así. Bueno, pues, Había o Clavicémbalo. piano. Pero unha cousa. Pa iso mola moito- Isto é que, mira, aquí opinión, Ti soltache esa pregunta. Pero así, sabes, sin pregunta. sin contextualizarlo, non? ¿Cantos son 33 centilitros multiplicado por 25? ¿Sabes? O sea, no... Verde. ¿Qué? Verde. Bueno, pues eso. Quero dicir, hai un concurso ahora. El que gana por acertar. Hai un concurso, non? Non o sei. Eu El vim gana por aquí acertar. que a promesa de un Queda concurso. tempo técnico de sonido. Non queda tempo. Non queda tempo. Non queda tempo. queda tempo. Hai que Escoita, despedirnos. mañán a que hora? Non volo máis. Mañá- Eu quería un concurso. Mañán quedamos en Londres. En Londres. Máste para Londres? Sí. Cando marches? Mañán. A que hora? Bueno, mañán cando se publique isto, no. A que hora? Ah, pero isto vais a publicar. Espero que no. Mañán ás 9 quedamos aquí para repetir o podcast. Poca. Sin Carlos ponemos un cartel ou el desde Londres e nos xuntos. No, eu creo que hai cousas que se poden aproveitar, Somos bastantes compros en general, Sí. pero Sí, é verdad hai cousas que... Sí, de hora e media facemos O de Balbani, pois aproveitar. Sí, eu creo que sí, non? Sí. Eu creo que as dúas últimas horas sobraron xa. Isto pode ser. Eu creo que desde as 9:30. A ver, son as 3 da mañá, levamos aquí 4 horas, por favor, vámonos para casa. A ver, a mí gustaríame que agradeceredes o rollo, que agradecer aos invitados. Gracias por traernos, non esperaba menos de vos. Non o pedín, pero tampouco necesitaba. De nada, yo. Buah. Eu a mí trouxeronme aquí a falar de política non sei ni Era a única maneira de non sei engañar. a que vin. Era a única maneira. Que opinas sobre o terraplanismo? Joder. Pero, que tal? Eu Voten, o que penso é que Joker, ti tes gripe ao final. Sí, mira como teño os ollos. Viñamos aquí a contagiar. Non é das porras que non fumamos antes. Porque estamos aquí nun tal. Ben, eu alegro-me moito de vir como sempre, eu paso moi ben. Bueno, que xa sabemos das persoas que nos vedes moitos pedidesnos que Piruco teña unha sección fija no programa, entonces estudiaremoslo, Carlos. Son todo mulleres, pero todo mulleres piden presión. a sección. Pero a verdade é que é bastante presión, porque claro, non? E a ver se algún día tomámoslo como promesa, como propósito para o 2025, pode haber música en directo neste podcast. Molaría bastante. A ver, claro que pode. Hai que vai a tocar. Solo requiere músicos de ten que ser. Mínimo os dous componentes. Imaginamos facer un Tiny Que é Desk, un pegamento. pero máis rollo... Tiny Desk. Pero habría que preparar temas clásicos. Non Tiny Desk solo Desk. Non solo digo tocar vos ou Xa, que sea, que senón chamar a Muita xente. xente. Exacto. E que fa un unplugged aquí, guitarra... Exacto. Un grupo que poida molar. Poderíamos salir de aí. Bueno, no, isto estás publicando, é que non nos roben a idea. Claro, pues non o publico. Ainda va que non nos ven ninguén. Sí, pero molaría- A ver, pero aquí hai Home, hai instalación. curros. Aquí hai instalación, quero dicir, tampouco é tan fácil roubar a idea, quero dicir. Sí, no, pero bueno, molaría facelo nunha ubicación guai. Pode ser esta, pode ser outra, e traer un grupo e que o que pasa é que claro, nós non temos a potencia que ten os de Tiny Desk, estes os de NPR Music. Pero tamén... Non che vai a vir Juan Luis Guerra aquí a facer un Tiny Desk. Bueno, Pero imagínate que eu conozco un tipo que se chama Leticia Sabater, Imagínate que derrapan. Eu que son vos. Podemos empezar así. Imagínate que derrapas prepara 3 temas medio acústicos. Depois do Carajal deles outro día, van a vir. Ou cando derrapas di Nave das Carmiña que xa se desfixo ou bueno, Se refiro. todos os días falan aquí que... ponerse a parir, que vai a vir aquí? Estaría Non van a guai. ir a parir igual. No, estaría guai. A mellor é a forma de Os invitados están poñendo a poñer o podcast, que é isto? Tá Fuera de aquí. Ah, pero somos invitados. ao mesmo tempo son público, pero... Sí. Como poderíamos traducir? Puntuamos o podcast de 1 a 10 ou algo así. Escritorciño. Aquí non nos dan un bocadillo. Eso é portugués. Escritorciño. No, habría que buscarlle un nombre guai. Que des que é un escritorio. Porque xa podría ser o nombre do capítulo, tío. Entre dúas terras desk. No, Joker... A ver, O Joker, o do coche rojo. traducir Taridas con galego e meterle a palabra Joker. No. Pero non sei. Joker. Joker é un comodín, Joker. ¿no? Joker.
Bueno, chavales, hai Sí, que marchar. Hai que marchar, sí. Estamos divagando, Moitas gracias aos nosos invitados por vir. Nos invitamos máis. Gracias. Apoñanos a parir aquí. Non vexades isto, apagade a Pois televisión. eso, tiñemos aí a Joker, o do Coche Rojo, Spice, Piruco, como sempre, Carlos Cernadas e Maken. Así que vémonos no próximo podcast que xa será no 2025 como este. Moitas gracias, xente. Podemos acabar tirando os gorros como fan os Veña, va, vecinos. va a ser, va. Que cabrón. Entre dúas terras e falan separar de música en galego que nos fai voar, como a que Carlos outra comentar, e Piruco de invitado para nos enfeitizar.